Un dos mellores plans do Nadal é vir pasar un día a neve hoxe véspera de festivo. Foron moitas familias como a de Isabela, as que viñeron ata Manzaneda a disfrutar deste manto branco. Ai, Isabela, que energía tes, que me ganaches na carreira. Que tal foi? Bien. Sí? Sí. Estalo pasando ben na neve hoxe aquí en Manzaneda? Sí. O que é o que máis che gusta de estar aquí na neve? El trineo. Ai, el trineo. Eses trineos trouxos Papá Noel ou non? No. Tampouco, xa estaban estrenados. Entón eres unha chica de neve. Sí. Sí, gustache moito. Sí. A ver, que me conto papá e Susana. Que tal foi este día na neve? Porque está Isabela encantada, Diego. Sí, viñamos por ela porque tiña moita ganas de ver co trineo e digo, bueno, pues vamos hasta Manzaneda un rato ahora a mediodía, a ver que tal. Sodes por aquí de cerca? Sí, meus pais somos de Castro Candelas. E a ver, o papá tirouse un trineo, que neno, non? Sí, tirámonos que paras, é que sí? Sí? Sí. Tírase ben o papá ou non? Quen gana? Yo. Eso é porque ten máis práctica. Diego, Susana, practicade porque ela promete, Ai, a ver, espera. Espera porque este trineo é outro nivel que parece un coche de carreiras. Casi. Caramba, Iván, isto é outra tecnología. Que tal se bota por aí abaixo? Póntese ben. Sí? Sí. Veño cansada de tanto correr por a neve, Dios mío. Que tal este día tan maravilloso? Porque está espectacular para vir á neve. Sí. É a primeira vez que vimos. Bastante ben. Moi Como vos contento. pareceu Manzaneda? Moi bonito. Sí? Os rapaces pasaron ben? Genial. Como estades vos por aquí ca neve? Bien. Que tal o estades pasando? Bien. E como funciona este trineo? A ver. Haciendo el volante. Ai, que ten volante, entonces tedes que conducir. Sí. Sí, a ver, enseñádeme como funciona, a ver. A la de 3. 1, 2, 3. A ver, mira como conduce, así dá gusto. Ui, mi madriña, a ver, Yera. Quen lle enseñou aos rapaces a conducir? ¿Quién? Ellos mismos son autosuficientes. Dixéronme por aí que era a primeira vez que viñades aquí a Manzaneda ou á neve? Primera vez a la nieve. Como foi esa sensación? Es de emoción, los niños muy contentos. Foi unha experiencia positiva de canto, do 1 a 10. 20. Pois xa está, non se diga máis, todo o mundo pa Manzaneda, veña pa diante. Veña que non se diga que está sacando na televisión. Pero que non está pasando mellor? A ver, espera un momento. Espera aí. Que non está pasando mellor, vos ou o perrito? Bueno, perrito. eu creo que o perrito, é a súa primeira vez. É a súa primeira vez na E neve. que na neve está pasando en grande. Sabes, xa que está correteando para arriba, para baixo, falta de tirar bolas. Como... É o único que lle vai falta, facer hasta muñecos de bolas. Pero non sei que estamos. Unha guerra, quen vai ganando? Bueno, vamos empates, máis ou menos. Como foi o día de neve? Bueno, chegamos tarde, pero chegamos a punto. Sí, disfrutei ainda un pouquiño. Disfrutamos. Sodes de aquí cerca ou non? Pois somos da rúa. Ah, bueno. Ainda que vestes un camiño, pero máis cerca que outros por aí que encontrei. Sí, aquí estamos, aquí ao lado da casa, como quen dice. Pois ha disfrutado que queda día. Moitísimas gracias. Pois moitísimas gracias a vos. Gracias.